Bueno, buenos días a todos. Muchas gracias por estar aquí en una rueda de prensa especial para nosotros, en donde, bueno, ahí va a responder a todas las preguntas sobre su renovación hasta 2029, esta temporada hay cuatro más. Creo que es una renovación que a mí especialmente y al club nos hace una ilusión tremenda porque Eva ejemplifica lo que queremos que sea este proyecto, las bases. Es una chica que es un ejemplo para todas las canteranas que quieren vestir la camiseta del Depor Abanca y quieren acabar jugando en Abanca Riazor. Y sobre todo ya es historia del club, con solo 23 años, segunda jugadora con más partidos en la historia del primer equipo del Depor Abanca, y todo lo que nos queda por construir juntos. Entonces, nada, ya le he dado la enhorabuena muchas veces, una vez más, y la dejamos a ella, que es la gran protagonista. Hola Eva, que tal? Bos días, son Javi Torres da Radio Galega. Supoño que moi contenta, moi feliz pola renovación. Como foron esos contactos e cóntanos como é a túa sensación? Hola, bos días. Bueno, a verdade é que é algo que a min me fixo especial ilusión, ver ese interés por parte do clube por continuar aquí. Creo que son plenamente consciente de todo o que lle debo a este clube. Creo que cheguei aquí con toda esta oportunidade de poder crecer, de poder desenvolverme como futbolista nun concepto idílico, nun sitio idílico. Ao final, pois, eu creo que tiña moi clara a miña postura. Creo que quería ou quero devolverlle todo o que este clube me deu a min desde un primeiro momento, toda a confianza que se depositou. A verdade é que pois con esta renovación teño a oportunidade de poder consolidarme un pouco máis aquí, de poder permitir que o Depor siga moitos máis anos na primeira división. A verdade é que estou moi contenta, moi ilusionada e sobre todo moi agradecida por todo isto. Dicir que non o pensache, non? <laughs> Non, a verdade é que non o pensei moito. Non, eu tiña moi claro dende un primeiro momento, sobre todo que estar aquí, a vida aquí, o poder traballar coa xente que traballo, a verdade é que é unha ilusión que teño sempre. Como dicías agora, non? Con esa ilusión tamén de estar moitos anos no máximo nivel, na máxima categoría. Hai moito que loitar, hai moito que pelexar, a liga é moi dura, pero ese é, loxicamente, o obxectivo claro. Sí, a verdade é que témolo moi claro e creo que cada vez me vou encontrando mellor tamén. Creo que ese nivel que exixe a máxima categoría, que nos exixe a nós, creo que estamos traballando moito para eso. Personalmente, pois, sei da importancia que ten estar aquí todos estos anos, sei a importancia de estar ben, de poder estar sempre para competir ao máximo nivel e o esforzo que require a categoría. Sí. ¿Qué tal, Eva? Óscar Martínez de Radio Marca. Bueno, si te digo la palabra Depor Abanca, ¿qué es lo primero que se te viene a la cabeza? Ahora que renuevas y que ves un horizonte más lejano todavía. Pois, sobre todo, ilusión, sobre todo compromiso. Creo que o que é estar aquí e poder pertencer a algo como a esto nos enche de ganas e de energía. Creo que o que é o Depor, o que é a cidade, creo que todas o sabemos e todas estamos con esa que eso, ilusión e ganas de devolver todo o que che dan. Tengo que preguntarte también un poco por la actualidad. Una pena, ¿no? Ese tropiezo ante el Eibar era una dinámica muy, muy positiva, 6 semanas sin perder. Sí, a verdade é que sobre todo por como se dio o partido, polo contexto do que foi, marchamos un pouco pois con esa sensación agridulce, pero bueno, creo que tamén é algo que temos que normalizar. Creo que vimos nunha racha moi boa, creo que nós seguimos encontrándonos ben, creo que o equipo está ben, creo que seguimos igual de ganas de poder seguir competindo, de poder seguir rendindo. Creo que esto pois tamén che vén para decirche onde estás, de que ao final cada partido é un mundo e os equipos tamén teñen que pelexar por eso, e o Eibar tamén viña con ganas de quitarnos esa racha a nós. Y este sábado partido ante el Real Madrid. Con moitas ganas. <laughs> Con moitas ganas e con moitas... Pois hai que ir alí e hai que intentar sacar os tres puntos, sacar algo positivo. ¿Qué os cuenta Fran un poco de las rivales? Como? Digo, ¿qué os cuenta Fran Alonso, el míster, un poco del equipo rival, del Real Madrid? Bueno, bien, ao final o que nos conta pois tamén o sabemos nós. Sabemos que temos que ir alí a facer un partido serio, a ir tamén a competir, a ir sin complexo ningún. Creo que nun partido somos 11 contra 11. Sabemos que é o Madrid, sabemos que ten boas xogadoras, pero bueno, tamén temos confianza no noso plan de partido, no noso equipo. En fútbol masculino el Depor fue una pesadilla del Real Madrid durante muchos años. Sí, Que lo sea en femenino también. Algo teño entendido de eso.